A historia repítese no Colexio Vilagarcián do Piñeiriño. O ano pasado un grupo de pais apoiados pola AMPA do centro iniciaron movilizacións para reclamar que se puxese un profesor de apoio ou se desdobrase a clase de quinto do infantil que conta con 24 alumnos, unha cifra próxima á ratio máxima e onde hai nenos con necesidades especiais. As protestas deron o seu fruto e a Xefatura Territorial de Educación concedeu un profesor de apoio. A dúbida que teñen agora estes pais e nais é sobre o próximo curso. Non saben que pasará e Educación non lles confirma se seguirá o docente ou desdobrarán a aula. Da Xefatura Territorial de Educación non temos noticias do que pedimos, que o desdobramento da clase de 4 anos ou ben un profesor de apoio como se fixo este ano. Está claro que funciona, porque este ano foi moi ben, e non entendemos, primeiro, porque ni siquiera se poñen en contacto con nós, e segundo, porque non nos dan unha contestación. O próximo ano xa lles confirmaron desde o colexio, ademais esta aula en concreto pasará de 24 a 25 alumnos, superando xa a ratio máxima. É necesario porque o próximo ano son 25 nenos, algún deles con necesidades especiais. Para un mestre solo é bastante complicado levar unha clase con 25 rapaces, tendo algúns con necesidades especiais. Paralelamente ás peticións dos pais, o centro tamén enviou un escrito á Administración preguntando por este asunto, pero polo momento non houbo tampouco resposta, así que, mentres tanto, vamos a seguir velando polo interese dos nosos fillos, ao final é o máis importante. Estes pais e nais aseguran que continuarán coas movilizacións polo ben dos seus fillos ata que teñan resposta desde Educación.